Robert, gracias por estar aí. Moitas gracias, son as 10 menos cuarto da noite, 9:46 minutos exactamente. Estamos aquí no Land Rover deste mércoles. Que mañá é festivo, que mañá é fiesta. Pero, ainda que seña festivo, mañá estaremos aquí. Habrá Land Rover mañá, mañá hai Land Rover. Aquí hai un compromiso ca audiencia que vai máis alá do propio equipo de Land Rover. Señores e señoras de público, ustedes comprometeríanse a vir mañá festivo de público aquí a Land Rover? ¡Ahora! ¡Sí, señor! Sí, señor. Gracias. Fíxense ben nas caras desta xente. Xa verán como mañá están aquí outra vez. ¿Sí ou no? Sí, señor. Sí, señor. Que festivo ni festivo. Aquí, traballando. Bueno, disfrutado mañá, vamos a disfrutar hoxe tamén. Igual que o disfrutamos onte. Onte fixemos unha cousa que, a veces facemos as cousas e non se nos entende ben. Fixemos unha sección que facemos de vez en cando que é o prezo xusto. Consiste en adivinar o precio dun obxecto, non? Normalmente dun obxecto, no caso de antes, pois era unha carretilla destas carretillas que ten todo o mundo na casa para levar cousas, aí estamos vendo, cando andábamos aí cas carretillas, e ya demos a un tal Dionisio, aí está, Dionisio acertou o precio era 65 euros, e Dionisio acertou o precio da carretilla, aí o ter Dionisio, mira, Dionisio, como... Nunca lle... Claro, e eu dixenlle, podes levar a carretilla para casa, Dionisio. Aí o vedes a Dionisio, a carretilla, bueno, facendo o tonto na televisión, aí o ten. Despois dixenlle como se levaba a carretilla costa abaixo, e o tío, mira ahora. Que caraco, Dionisio, Sí, pero claro, é verdad, e seguramente sexa culpa miña, porque eu dixe, Dionisio, a carretilla para ti. E mirade como, el ve un autobús, mirade como chegou o autobús á súa Ponteareas natal. E aí ustedes, o tío, levou a carretilla no autobús, chegou á casa, e dixo a muller, mira que traigo. Claro, pero, Dionisio, estos son películas. Dícese que a levas, pero non se leva. Tú pensas que a xente de pasapalabra que lle dan os cartos? Non, non é así. Entonces, como houve este malentendido e a nós fai nos falta a carretilla, vamos chamar a Dionisio. Non? Que é videochamada ou que? Temos videochamada. Porque se fora chamada telefónica diríalle, Dionisio, ¿sabe usted qué es lo que quiero? Carretilla. Vale, temos por aí a Dionisio. Dionisio, moi boa noite. Hola, ¿qué tal? Buenas noches. ¿Cómo estás? Que tal, Dionisio? Nada, aquí na casiña. Hai un... Coa miña carretilla na cociña. Mira. Mira que bonita. Deixou a muller, Está preciosa. Pero te esa carretilla metida... Hasta ten uns mangos destes ergonómicos. Pero metiche a carretilla dentro da casa. Home, na cociña. Van pensar... Ten que dormir quente, carallo, ten que dormir quente. Pero si entra ahora a policía, di, a que se dedica usted? Que che vai dicir? Antes de nada unha cousa, Dionisio, eu se fora... Bueno, chamanche Nisio realmente, non? Nisio, mellor Nisio, sí. Nisio, vale, Nisio. Nisio Sol. Nisio Sol.
Nisio Solo. Nisio Soto. Nisio Soto. Saran esos chistes. Nisio. Dime. Nisio Solo. Soto. A cociña é pintado, é papel, leva papel a cociña. No, é pedra natural. Na parede. Sí, na parede, sí. E que, eso que era unha cuadra antes, era un... No, era unha cociña moi antigua e restaurena, mira. Mira que bonita, que pedra máis bonita. Hai un señor aí! Sí, é meu irmán. Como se chama teu irmán? Tito, José Florencio, Tito. Aquí temos o costumbre de cambiarnos o nome. Bueno, se eu preguntei o nome do teu irmán por preguntar, que así tampouco... vale. Tú, claro, tú entendiche onte, que eu dixera que podías levar a carretilla, claro. Claro. Pero, como dicen na miña zona, po pobre sempre a noite. Pois, macho, vas a estar jodido, Vas a estar jodido porque o domingo organizamos unha andaina, que é esta, a Ruta do Rancho, aquí en Gulans, e, como foi outro día o cura con nós alá, dixémoslle que o día da andaina tiña que bautizar a carretilla, e vai a bautizar o domingo, tío. Nisio Solo, non me vaciles, non me vaciles. Eso cando é? O domingo? O domingo, sí, o día 22. O día 22 que é domingo. Vale, tú podías traer un lunes. Non te ríes. Vai a que non, porque vai a estar apadriñada aquí en Gulans, carallo. O miércoles. No, que está apadriñada, tú. Vai a estar apadriñada e vamos a ter 600 personas ali mirando como bautizamos a carretilla. Que bonito, Está apostando o Concello pola cultura tamén popular. Sí. Por certo que sí, Eso é Ponteareas, non? Gulans, non? Ponteareas en Gulans en Ponteareas, sí. No Ayuntamento de Ponteareas, sí. Sempre conto que Gulans foi a actuación onde máis xente meteron os tonechos. Efectivamente, sí que estuvestes aquí, xa fai uns poucos de anos, e a verdade que sí, que meteu moita xente. E eu ainda encima son primo dun amigo teu, Terio Carrera. Home, claro, que é de aí de Gulans, Terio Carrera, dos deportes de Televisión de Galicia. Sí, señor. Efectivamente, ese é meu primo. Primo carnal. Vale. Van facer unha cousa, o bautizo da carretilla é o domingo, non? Sí. Vale. Falamos o lunes, vale, vámoslo pensar. O lunes volvemos a chamar, a ver se podes conseguir imágenes, grabación dese acto tan bonito, tan entrañable, que é 600 personas ver como se bautiza unha carretilla. Sí, 600 e moitas, porque veñen acompañantes dos que van a andar. Normal. Vai haber máis de 600 personas. E máis que debía haber para un acto dese nivel. Bueno, ao final vamos a comer os callos, Vale. A xente que non está apuntada aínda pode ir? Se queres vir, estás invitado. No, digo eu por facer un chamamento aquí, non só a Ponteareas, sino a Galicia inteira. En estes momentos non, porque xa chegamos ao tope dos inscritos, que eran 600 personas. Chegamos aos inscritos. O martes que estuvamos aí, xa tiñamos casi completo o cupo. O sea que aquí fais o que che dá a gana a ti. Perdón? Nada, non sei que dixer. Pero bueno, Roberto, si estás invitado si quieres vir, Total son 25 kilómetros. Eu sabes de inicio que eu iba de boa gana. O que pasa é que non me apetece. Pero que che vai dicir? Mira unha cousa.
Grava eso, o bautizo da carretilla, e se te parece ben, falamos o lunes con calma e a ver como podemos resolver isto. Paréceche? Perfecto, vale, sin problema. O señor Abade vai a bendecir, vale? O señor Abade vai bendecir a carretilla. Claro, claro. O cura que estuvo aí no Land Rover, o onte vai a bautizar a carretilla, porque estaba Aurora, que é a nosa speaker daqui da Andaina, estaba tamén aí conmigo, e falou co señor cura para bautizar a carretilla o domingo. E dixille que sí. Pásame por escrito, Dionisio. Pásame por escrito. Un mico, Dionisio. Oh, que tío, O cura ese. Pero non sabía que un cura pode bautizar unha carretilla. Sí que pode. Bueno, bautizar non, o que fan normalmente cos coches é que os bendecían. Sí. Será bendecir, home. Non está ben, Nisio, É bendecir. Quer dicir, non está ben, pero jodeunos a carretilla, Sí. 65 os que van aló. Bueno, o lunes chamámoslos, vale? Teño que ir para aquel lado para que metades aquí a furgoneta, non? Veña. Aquí Rubén. ¡Ah! ¡Oh! Rubén, ¿qué tal estás? Bueno, esta historia é tremenda. Este sí que é un tipo que está normal, correcto. Non Dionisio. Rubén. Buah. Rubén estuvo aquí no Land Rover. Foi a semana pasada? Sí. O lunes ou martes da semana pasada, non? Sí. Estuve aquí a semana pasada e trouxo unha empanada de choco que fai na súa panadería, entende? Unha empanada de choco. De onde estamos falando? De onde é? Do Viso pertenecemos ao Ayuntamento de Redondela. De Redondela. Trouxo unha empanada de choco con chocolate. Choco con chocolate. E a mí flipoume tanto que che dixen que era das mellores empanadas que probara na miña vida e dixencho de verdad, aparte dixencho de corazón, que eu, claro, eu vime arriba e eu, claro, fixenlle a seguinte proposta. Mirade aí o que lle dixen. Mira. O da empanada de choco en tinta con chocolate, tú poderías vir un día e traer para todos. Cuidado que somos moitos. Non se che pagaría nada. Sí ou non? Sin problema. Sí, veña, pois aí quedamos. Aí está. Gracias, Rubén. Pois chegou o día e como non queríamos esperar a que acabara o programa, que fixemos? Antes de empezar o programa, porque tuve que vir o público un pouco antes, que tuvemos que gravar unha cousa para a Radio Televisión Italiana, para a RAI, tuvemos que gravar unha cousa que gravou aquí a RAI, e tuvemos o público un pouco antes. E atención, mirad as imaxes, trouxo empanada para todo o público e aí vedes todo o público comendo a empanada antes do programa. Mira, mira. Mira. Casi non chega, Eu creo que sobraron 2 cachos, nada máis, Pois cuidado, No, cuidado. eu fun por ali despois e casi non quedaba, Non había. Ostras, Sí, quedou pouco. tu veches toda a noite cocendo. Cuidado toda a noite. Recordamos como é, empanada de choco, cebola e chocolate. Chocolate Chocolate con leite, con leite. que vai, como era? O chocolate leva por encima de todo. Pero metes a tableta inteira. Xusto, as onzas. Quitas o aluminio que leva Sí, por fora. sí, é o aluminio que quito. O sea, tú botas ya zaragallada a empanada, o Empanada. choco con cebola, e pois encima cubres todo de tableta de chocolate. Todo, No. a ver, estendido por todas as onzas, e pois o derreterse estende por todo. Vale. E pois métese no E forno igual. metes o forno a cocer, e listo. Canto lle leva a cocer? Nada, sobre 25-30 minutos. Estaba boa empanada ou non? Sí ou non? Sí. Espectacular, Espectacular, no. Estaba moi boa, eu xa non probei. Moi boa. Eu xa non probei, pero probei no outro día espectacular. Moi boa, moi Tú boa. probarás algunha vez con chocolate? No, Tampouco, eu tampouco a probara e está espectacular, moi boa. Ahora, en serio, Para recomendar, vamos. Sí, señor, Sí. Moitas gracias porque Nada, faz un vos. traballo espectacular Sí. e aparte eres un tipo generoso que veo aquí e trouxo empanada Empanada para para todos. todo o mundo. Sí, señor.
Ostras, É que eu tirei fatal. Sí, fatal. Tiraste fatal. Pero tens que tiralo ben. Queres que te tire a ti? No. Mira, mira. Tíralo ben. E vai, Vale. Teño que ir xa ao sketch porque vamos mal de tempo, non? Non dices o da audiencia. Ostra. O da audiencia deberías dicilo, non? Sí. Home. É Perdón, que Roberto. gracias a... Danos un pouco de vergonza, pero bueno, hai que dicirlo tamén. Gracias a vostedes, levamos moitos días, o lunes fixemos un 14% sendo líderes, onte mismo que xogaba o Real Madrid, tuvemos a inmensa fortuna de facer un 12 pico %, ser líderes da noite, líderes absolutos. Moitas gracias. Moitas gracias. É que vamos mal, pero é que me chama moita atención que me dixeron antes que había no público, que é unha especie en vías de extinción, un albañil. É que me gustaría tanto verlle a cara. Hai tanto tempo que non lle ves a cara. Está ali, mira. A un albañil. Tes o albañil ali, mira, mira, mira. Oh, mira que gozada. José Luis. Era José Luis, verdad, José Luis? Que tal, José Luis? Aquí andamos. Que maravilla, Digo que é unha especie en vías de extinción porque non hai. Ou se están agachados, porque auchamos e non. Nada, olvídate, lista de espera. Non colledes o teléfono, cabrón. Nada, lista de espera. No, pero hai tanto traballo. Hai traballo pouco especialista, é o problema. Que especialista que é? Ora non hai xente que defenda o oficio, porque a xente marchache para as fábricas, e por aí que lle pagan o mismo, e nós, como chove, fai sol, vente, o que cadra, temos que estar no traballo, a xente marcha para as fábricas. Pero non hai xente que queira traballar na construcción? Non hai como había antes, non. Pero ahora gananse cartos ou non? Bueno, a xente... No, bueno, no. Está lo vendendo. O outro día dixeme un señor que igual me minteu, que cobraba a jornada, o día, non me acordo, non quero mentir, pero non sei se me dixo 250 o día, É moito. É moito, non sei, Eu... 200 dixo, O sea, un obrero que che ten que ver facer ali todo o día, 8 horas, 200 euros. Non é moito. Un obrero non. No, quer dizer, unha persona, claro, el dice, un obrero non, claro, un albañil que vai a facer algo moi concreto, específico. Sí, pero bueno, quen che cobra é o que é o empresario. Os obreros, se son un obrero, se son un operario, eu non cobro esos cartos, nin a sombra, nin a sombra. Quedan polo medio os cartos. Quedan no camiño. Vale. Quedan no camiño. Bueno, pero tú ben, estás contento, gustache o teu traballo? Sí, o traballo gustame, claro. Se non, depois de unha tirada larga que levo, pois sigo porque me gusta, se non estaría. Isto é un cartelei, isto é... Isto é para o fin de semana que temos aí unha romería aí en Lantaño. Vou consultar se podo anuncialo ou non. Consulta. Estás invitado, se queres vir, Isto é estás este fin invitado. de semana, Isto é este fin de semana en Lantaño, Portas, non? Sí. Hai o venres, hai o sábado, hai a romaría de San Bieito, non? E o domingo vas a andar. Sí. A Fulans. Hai verbena cas orquestas Galia e la noche más DJ Easy M. Sobremesa con gaiteiros, hinchable. Hinchable por nenos. Hinchable de... Lo queríades cobrar por hinchable? Hai festival, hai tal, hai pasarrúas, hai misa ás 9, ás 10, ás 11, ás 12, ás 6, ás 7, ás 8. O que non vai á misa é porque non quer ir, Non é devoto, non é devoto, non ten que ir. Vale. Este é o viernes e sábado, vale. Deixanolo aquí e acórdamo o lunes de anunciar isto. Sin problema. Moitas gracias. Bueno, unha cousa. Hoxe veu Rubén e trouxa empanada, que é unhas mellores cousas que provei na miña vida, e nos ocorreusenos que hai moita xente que cociña moi ben, que fai as cousas moi ben. Non só xente particular, non xente que ten panadería, como a él, e restaurantes. Hai xente moi boa neste país. Se queren vostedes vir aquí a Land Rover e traer o que vostedes consideren que é unha obra de arte como é a del da cociña, estamos abertos a nos probar, facer un ranking e a final de temporada o que quede primeiro no ranking, dámoslle a estrella que? A estrella...
Land Rover. Chiquilín. As 3 estrellas Land Rover. Venga. Ahora sí que vamos co sketch, non? Vamos a fazer un sketch outra vez, pero é o tema que está ahora encima, que é o tema do precio da gasolina e do gasoil. Por certo, aquí hai xente que sea máis lista que do normal. Alguén me pode explicar a min por que o gasoil está máis caro que a gasolina? Sempre era ao revés, non? Non estaba sempre máis cara a gasolina que o gasoil. E agora está máis caro o gasoil que a gasolina. Pero alguén sabe por qué? Alguén non sabe? Pois está no jodendo por algún lado. Claro, porque a xente deberon dicir que é o que máis se vende, gasoil? Pois polo máis caro, é listo. Que non entendo, a canto está o gasoil? 2, se chegou a 2. A xente está fritindo os ovos con saliva, porque isto xa é que é imposible. Isto xa é... Bueno, na panadería te de reparto. Te de reparto de... A domicilio. Te de reparto, A domicilio. vades co pan polas casas. A Pero domicilio. claro, a vos na panadería encher o depósito, vale vos moito máis. Pero, sin embargo, non podes subir o pan. No, si non... Podes quitarlle un pouco de masa única. Efectivamente. É o No, que hai porque, que a facer. ver, o que estou dicindo é verdad. Sí. A ti subeu o gasoil, ao mellor cada depósito 10 ou 15 euros, ou 20. Por lo menos, sí. Pero tú non podes subir o pan. No, Ou quitarlle o corrosco ou algo. hai que quitarlle algo. Por deso vai o seguinte sketch, porque vai facer Eva o seu personaxe de panadeira e xa de paso facemos unha homenaxe a todas as panaderías e peixerías que andan por aí repartindo. Moi ben. Aí está a panadeira. O pan! Chegou o pan! Aí está. Entonces, como che dicía, cando vayan chegando as clientas, ti o que lle tes que dicir é buenos días, que guapa estás, entendid? Cheche! Queres salir do coche? Que xa chegamos. Estás apampanao. Baixa do coche rápido. Que? Mamá, teño moito sono nos ollos. Ai, tes moito sono nos ollos. Pero cando estás xogando á maquinita ás 4 da mañá non tiñas tanto sono. Solo tes sono cando tes que vir traballar. Non, Dios. teño sono en todo, nos ollos, nos pés, nas mans, Tes sono en todo, é unha barbaridade. Sabes o que hai que facer? Baixar os codos, hai que baixar os codos. Porque se algo queres na vida, meu fillo, hai que luchar por el. Ti que queres ser? Conserje de instituto? Pois tes que prepararte moito, vale? O que te estaba dicindo, chega unha clienta e dixlle buenos días, que guapa estás, vale? E se non está guapa, Se non está guapa, pois falaslle do tempo, vale? Hola, Ahorita! ¿qué tal? bos días. Buenos días. A ver se aguanta así o tempo. A ver. Non fagas caso. Estás preciosa ahorita, Gracias, preciosa. gracias. Mira, que che iba a dicir eu? O de sempre, unha barra, non? Sí, Vale, aí tes. Que tal teu padriño? meu padriño morreu o martes. Morreu teu padriño? Sí. Non me fastidio. Ai, non. Pois vino outro día e ainda tiña bastante bo color. Sí, pero morreu cun caramelo de eucalipto. Atrajantou. No, aplastado. Polo eucalipto. Comendo un caramelo que un eucalipto encima. Toma, cóbrame o pan. Mira, de
verdad que o sinto muchísimo. Eu, se hai algo que poida facer, por pequeno que sea, ahorita, aquí estamos. Vale, vale. Pero a barra de teu padriño tela que levar e tela que pagar, porque xa estaba encargada. Ai, vaya. Entonces... Pero como eu. Que tal, Nieves? Hombre, Parece que conocido. volveu a friar, parecía que viñan días... Que tal? Ei, Ei, non dixeche que empezaba a traballar o teu fillo hoxe contigo? señor, aí o tes, un home feito e de... Que está teletraballando ou que? Cheche, que te levantes, que hai un cliente aí. Chámase Cheche. Chámase Cheche. E de que ven Cheche? De José, Che. E como non está anda a primeira, Cheche. Buenos días. Bos días. Buenos días. A ver se aguanta así o tempo. E é tonto o que? Esta chaqueta non é de votar por Podemos, No, mira, díxome o jefe de ventas que teño Que? agora. O jefe de ventas. Cheche. Cheche ahora é o novo jefe de ventas. Non sei se o sabes, anda metido na fariña, Eh, Pero mete a cabeza dentro, a fuciña. Que pasou? Que o pan, o pan ahora témolo por encarga. Si tes o pan encargado, lévalo o pan. Si non, non o levas. Como que hai que encargar o pan? Que tontería é esa? Eh. Hai que encargar o pan agora? Pois non me acordei de encargar o pan, pero dame o pan, dame igual, xa me acordarei para a semana, dame igual. Encargástelo? No. Pois entón non hai pan. Como non vai haber pan se teño para comer a mediodía almejas a la marinera? Como eso sin pan? No? Como as almejas sin pan? Eu que queres que che diga, Codicido? Eu a única posibilidade que che podo dar é que a mellor algún cliente non me queira o pan, me sobre unha barra e podes levar ti. Pa onde vas ahora? Agora vou para a de Carmiña. Bueno, para a mellor Carmiña non quer pan ou quer unha en vez de dúas, sobra unha para mí. Bueno, eso pode ser. Pois vamos hasta a de Carmiña, a ver se Vou ali, hai suerte. ahora vou a la de Carmiña. Agárrame a eso. Vou a levarle alá o pan, a pintarle alá. Vou entrar por atrás. Vou ao diante, vas tú diante. Onde vas? Vou detrás. Onde vas? No, vou detrás. A onde vas? Vamos para a de Carmiña. E que vas na furgoneta? É logo que aí digo. Eu non vou encender a furgoneta, Por qué? Porque a de Carmiña está aí a 1 kilómetro. Vas ir 1 kilómetro, como vas ir andando? Hostia, ti sabes como está o gasoil, amigo. Vou que a furgoneta apagada empujas ti. Para non gastar gasoil. Veña, axúdame logo a empuxar. Non, el Teño moito sono. ten sono. Teño moito sono e é moi peligroso. A ver se me vou quedar dormido na autopista. La madre que me parió. Estades? Dalle! Estades? Sí! Dalle! Veña! Espera. Dille Cheche. A ver se me pode quitar o freno de man, o cabrón. Joder. Menos mal que o programa se chama Land Rover e non Land Eva. Ai, riste, cabrona. Vasme! Si, vou moi ben. Vale. Millor imposible. Bueno, imposible no. Dalle un pouco máis que xa estamos chegando aquí a de Carmiña. Sí. Como vos vexen a seguridade social estando de baixa, facer este esfuerzo, va para mí vivo. Un pouco máis. Un pouquiño máis. Aí está, para aí. Aí está. Carmiña! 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 Xa está o pan!
Ahora levántase moi tarde, que anda cun combo dominicano. Baixa! Carmiña! Desde que anda co do combo, levántase a mediodía. Anda con un combo. Das carallada. Que? Carmiña. Carmiña! Dime! Todo aquí abaixo da tua casa, baixa. Vamos abaixo. Como? Me cago en la vida. Baixa. Está na tua casa. Bora pa aí, Carmiña. Espera aí. La madre que me parió. Eu non sabía, eu non sabía. Que tal? Tes que perdonar, a mí non me avisou desto. Ten cuidado. Mira por retrovisor, Nieves. Esto... Tamén vos digo unha cousa, Oíste? Sí. Baixa mellor que sube. Como o Deportivo. Sí, como o Deportivo. Hai un pouco máis. Hai un pouco máis. Sí. Aí está ben. Sí, aí está ben. Venga. Usted non faga nada, usted non faga nada. Cheche. Teño sono. Te sono, sí. Carmiña. Onde vai esta? Tal, Carmiña, como estás? Moi ben, viña polo meu pan dúas barriñas, por Pues va, favor. como siempre, ¿no? Como sempre. Vale, muy bien. Mamá. ¡Carallo! ¡Carallo! ¡Ostras! ¡Carallo! ¡Saltó un jabalí en un momento! ¡Ostras! ¡Cuidado! Parece que foi Dios, Pasou cho sono, pasou cho sono. Abrironse chos ollos, Sí. cara. Ostras. Bos días. Que guapa está hoxe. Grazas. Moitas grazas. Sí que está moi guapa, dille tú algo a él. Ai, a ver se aguanta así o tempo. A por o pan. A levar pan. Bueno, como A sempre, ver, non, Carmiña? como sempre, por favor. Molete de medio. Aí está. Pero Nieves, eu encargueiche barras de pan de espelta integral con masa madre orgánica. Frío do tempo. Queres que cho repita? No. Tens razón, pero é que o jefe de ventas olvidouse de metelos na furgoneta. Madre mía, xusto hoxe que temos andaina cos escolares. Está ben, deulle un... Yo lle dei un baixo de tensión. Cale, por favor, que hoxe temos andaina cos rapaces da escola. Vamos, rapaces, É a unha andar. excursión. Pero levamos o pan ali á No, excursión. home, no, claro. no. Levamos, non é levamos, que levo eu a furgoneta. Vamos ali nun momento, por Bueno, favor. eso non estaría mal, Hombre. Pero esto non o quero. Esto non. Veña, vamos a levar o pan aos cativos. Donde é a excursión? A Montepindo. No Monte Pindo están os cativos. Claro. Con razón os nutricionistas sacan o pan. Se queren pan, que empuxen ela. A barra esta é para mí. Quita. Cóbrame esta. Tuveste suerte, ao final. Levo esta, veña, cóbrame. Son 184 euros. Pero que leva dentro cocaína, que leva isto. 184 euros. Señor. Pero de que unha barra?
que subiron moitos costes, xa sabes como se está Subiron os poñendo a costes. vida. Os costes de que? Do gasoi, para ti vistes a que precio se puxo o gasoi? Pero que marche do gasoi se non encendes a furgoneta que empuxeu. Como me vas meter o gasoi se non encendes a furgoneta? Se non gastas gasoi? Non encendo a furgoneta, pero o gasoi está aquí. Está dentro do depósito, o gasoi está aí. Dillo ti, cheche. A ver si aguanta o tempo. A invitada de hoxe é buena, É das que máis nos gusta, a invitada de hoxe, ou non? Moi buena. O público sabe quen é a invitada de hoxe, Mon? É que No. a de hoxe é espectacular, É espectacular, sí, pero o público non sabe nada. Nadie sabe. Nadie sabe nada. Ninguén sabe Un nada. artista internacional, Sí, unha pasada. Despois dun anuncio, Despois dun anuncio vamos ca invitada de hoxe. You just play me into the woman that's crying shame. So I've been crying with pain. Bueno, xa estamos aquí de volta, van ser as 10:25 minutos da noite. Pois aparte, claro, como mañá é festivo, podemos estar aquí hasta as 3 da mañá, como luar. Antes de que veña a convidada, que é un artista espectacular, antes de que veña a invitada, vamos a saludar a nosa Patricia Pérez. Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more. ¡Qué bonita! Buenas noites. Que pasou? Que hace? Que camiseta tan bonita. Has visto? Es un vintage. Destas son vintage, porque non se fixeron moitas, Sí. Iso é chulísima, é unha teño, Ah, pois, a teño eu. É chulísima esa, Sí, encántame, a verdade. Perderon, Quédame ben. perderon xa pa ti? Oh. Non, pregunto, non sei, Sí. Quen che deu? No te lo voy a No, decir. deixarían che de vestuario para poñer hoxe. listo. No. Pa ti no. pa sempre? Sí. Que sí, bueno. sí. Sabes de que vai hoxe a historia? Totalmente. Sí ou non? No. Es que no sé nada, A cero. última vez que estuveche aquí estaba Joaquín Pajarón, cómico Sí. asturiano, e estábamos vendo unhas fotos. Sí. E na última foto que estábamos vendo, pasou isto. ¿Y lo de atrás cómo se llama? Voy a joder el programa. ¿Y lo de atrás? Esos son grelos. Esos son Ah, grelos. sí, son grelos, sí. Vámonos, vámonos. Vámonos, venga, vámonos. Que non eran grelos. No era. Trabuqueime. Non eran grelos, eu creo que eran berzas. Non sei se temos a foto por aí. Aí está. Tú a que te referías? Ao que está aí na horta. Efectivamente. Pero por que mo preguntas? Tú onde biche grelos aí? Non, eu non vin grelos, pero é que está... non sei a olla, eu que sei. Esta que está aquí diante, primeiro de todo. Sí, eso, perdoa, esa. Pois é un grelo, sí. Ademais, a mí o grelo é unha das plantas que máis me gustan. Sí, por eso a conoces tamén. Pero, por favor, Que entregas verduras? Ven para acá, ven O para acá. fin de semana pasado quise... Ay, claro. A ver. Ostras. No, tranquila, que No, hai tempo a todo. Home, esta malo será, Esta malo será, Deste hai que comer todas as semanas. Que dices? Home. Claro, todas as semanas unha crucífera, perfecta para o hígado e perfecta para todo. Todas as semanas unha crucífera. Mira, a xente emocionouse, Por favor. Público... ¿Sí o no? Claro, Roberto. Eu sempre conto que cando a miña filla era pequena que lle dábamos deste produto. E
Entón ela dicíame, con bo criterio, papá, como vou comer arbolitos? Que mona. Pois é verdade, a mí encántame. Comese todo? Todo. Ou solo? Todo. Ten sulforafano, que é unha sulforafano, entre outras cousas, que é moi bo para o hígado, para o fígado, e sobre todo para as mulleres, pos homes na miña idade. Ti es que eres maior que yo. Vale. No. Vale, olvídate, non é legal. Pero, ahora espérate. Claro, xa sei por onde No, vas. non vou por ningún lado. Aquí hai 4 produtos. Cada un é 4 distinto. alimentos, por favor. 4 alimentos. Aquí hai de Claro. todo. Veña. Entonces, xa que tanto conoces... Bueno, isto é unha celga. Isto é un grelo. Para ti isto é celga, non? Isto está é claro celga. tamén. Sí. A ver, por favor. A celga tamén hai que comer? Home, claro. Joder. Pero a celga un pouco menos. Unha vez ao ano, tampouco vale. Ben. As pencas, moi ben, moi ben. Vale. Isto é espinacas. Isto é espinaca? Sí. Espinaca tamén hai que comer. Espinaca tamén. Pero nunca, isto é o rei. Pero ten cuidado unha cousa, que te estás olvidando. Porque creo que a xente que, por exemplo, ten sintrón, É verdade. non pode comer produto desto verde. Claro. As persoas que teñan... Porque Dios Pero que apreta... chulito! Pero que chulito! Dios apreta... Pero, por favor! Claro, O sea, que chulito! Espera, é que decir, Dios apreta pero non afoga. Dacho do sintrón, pero quítache a quítale- mierda esta todo. Venga, vale. Jaja. Vale. E aquí está. No, estate... A ver, relájate, tranquila. porque aquí, aí hai... Bueno, aí está, aí hai 2 produtos. Dous alimentos. Grelo. ¿No? Por favor. Grelo. ¡No! O sea, no, perdón. Callar es un momento. Esto es grelo. Claro. Y esto... Por favor, un aplauso. ¡Ah, qué aplauso! ¡Pero qué aplauso! ¡Pero qué aplauso! ¿Esto es? ¿Cómo que no? ¡Qué aplauso! ¿Eso no? ¿Sí o no? Non tiña ni idea, preguntaxe ao público. Pero de esto nada. Que non tiña ni idea. Un aplauso para Patricia Pérez. Hasta luego. Un aplauso para Patricia Pérez. No, ven para acá. Vamos. Oye, un día quiero cantar. Un aplauso para Patricia Pérez. Gracias, Ai, pois. gracias. Entendín eu mal no ensayo, porque eu cando dicía un aplauso para Patricia Pérez entraba Eva Iglesias. Pero igual entendín eu mal. ¡Eva! Entendimos todos mal. Aí va, marchou para casa. No. Aí ven, aí ven. Ai, marchou. Que no. Ah, estábase cambiando. Aplauso para Eva Iglesias. Que pasou? Pero media hora para cambiarse de roupa. Va, Roberto, queríame poñer un pouco mona, pero non me das chance a nada. Pero tamén un pouco mona, para o que vas ter que meter dentro ahora. Pero, por favor. Muy Marilyn, ¿verdad? Estás guapísima. Pero vas para algún sitio despois de aquí, ou que? Igual. Que tiñas que traer? Ah, Vai buscar. Deixa que vai buscar. Ah, está aquí. Espera un momento. A ver. Madre mía, de verdad, ¿eh? Teño que O decir... sea... No, Patricia, esto vai conmigo, non vai contigo. ¿Seguro? No, Sí. aquí tú de esto non tens ni idea de como se chama ningún dos tres, olvídate. Esto que hai aquí, tú bicha algunha vez un destos? A ver, por favor, ¿eh? Esto, como se colle, como se colle? Sí. Moi ben, moi ben, moi ben. É así. No, así. Así. Así tamén. ¿Sí o no? Así. E logo, no. cala, e logo así. Isto é cando vas. Xa cando vas. Eu cando viña xa viña así. Eu tamén. Xa viña crucificado. E meu abuelo facía así. Ah, bueno, Cuidado, para... aí hai dúas escuelas, Eso, pa que era? Para non resbalar o No, mango? pero aí hai dúas escuelas. A ver. Cuspir na man Sí. ou cuspir directamente no mango do sacho. Ah, Pode ser. eu vi máis na man. Eu, este outro día, miña nai berroume moito porque dixen que era un... Que dixen que era? Un... Había, eso temos imágenes deso. Un
Un lijón. Temos a foto, non? Dixen que isto era un lijón, dixen. E dixeme miña nai, serás burra, que eso non é un lijón. Pero tú dixeche que isto era un lijón. Sí, aí está. Que é o que ten esa señora aí na foto. Que é como a este. Lijón. O sacho é así. Redondeado. Así. Así. Fesoria ou raya. Pero había xente no público... Que me daba razón. Había xente no público que che daba razón, sí, que dicía que isto era un lijón. Pero Era un sacho. vai nos sacar de dúdas, ¿No? Patricia. Pero que pasa ahora? A ver, pues mira... Aparte, outro día Patricia chuleouse en plan que ela era da aldea. No, encanta. Totalmente. Sí, chuleache ou non? Son pouco da aldea, pero síntome 100%. Pero naciche en aldea. Non, Ah, non? non, nacín en Vigo. En Vigo. pertes Pero eu aldea. síntome de aldea onde Si non, ves, naceu se meu pai. ves moi fuerte. Sí. Por favor, pero de verdad, ¿eh? A ver, vamos a ver. Teño que dicir, esto, Sacho. Moi ben. É correcto. Sí ou non? Sí, é correcto. Eu non é. Espera. Axudademe un pouco, por favor, que só se dice. Este como é? Este? Claro. Este? Pero si isto, a ver o público, si isto é sacho, isto que é? Unha azada. Que azada, Iso é hombre. en castellano. Como se chama? Isto é un sacho. Isto chamase igual que este. Alejoña. Como alejoña. Alejoña joroña. Este é alejoña. E este é o sacho. Parece... E este que é? Ai, esa non sei. O lijón. Este é o lijón. Este é o lijón. Hai alguén que se achara na súa vida Que? algo? Ves, estáse perdendo. Está ali o albañil. Albañil, baixa aquí. Eso, que baixe. Ven aquí un momento. Vamos, ven. Tú sabes ou non? Para ti isto que é? Isto para min é un sacho. Un sacho. Ah, veña. Isto para ti é un sacho. Para min é un sacho, sí. Pero isto non é igual. No, isto é a legoña... Isto casi é un sachiño. E aquel, o que ten Eva? Esa é casi a primeira vez que o vejo. Un lijón. Pero tiñamos un Non lle parecido sei a o este, non? Tiñamos un que era parecido a este, que se parece máis. Pois eu sei todo o nome, máis Hai unha chamada. A ver. A ver se chama o cura que vai bautizar a carretillas. Quen é? Hola, boas noites. Hola. Hola. Boas noites. Con quen falamos? Hola. Hola. Jaime, Jaime. Son Jaime. Son Sí. Jaime Ferreiro de Valdoviño. Ferreiro. Ah, amigo, ahora sí. Palabras mayores. Ahora sí. Mal, a ver. Vale, Jaime, que é isto que Hola. teño eu na man ahora mismo? Isto que é? Eso é un sacho redondo. Eso, no, eso é un sacho cuadrado, ti. Sí. Mira que levo xe facendo uns sachos e vou encender a televisión e vexo vos a vos aí discutindo con sachos. Este é un E dixo que sacho. teño que chamar aí, Este para é un aclarar sacho. o asunto. Este é un Eso- sacho. Eso é como en todas as casas. Vale, e este que é? Ese é un sacho de punta. O que pasa é que se está gastado. Claro que é fácil. Jaime, por Dios. E lá o que teño eu que é? O teu é unha picaraña. E ese dai? Colle ese dai. Picara... Esa é unha E esa é unha esto? picaraña. Ese que se chama o lijón é unha picaraña. E Esa é este? outra picaraña tamén. Como picara? Pero non cal é o Pero lijón. entón, cal é o lijón? O lijón Non era existe. o que antiguamente ligaba na discoteca. Vouche dicir que hoxe en día nas casas sempre se chamou como se quixo. Que máis dá chamarlle dunha forma que de outra? Vamos a ver. Tú onde eres? De Valdoviño, De Valdoviño. tío. Eu Ben. son Ferreiro de Valdoviño. Ben, eu explícoche na miña zona, Isto é un sacho na miña zona, un sacho. Cal? Esta na miña zona é unha sacha. Unha sacha. E isto na miña zona é un lijón. Que é para arrancar a, bueno, árboles ou pequenos ou raíces ou ir ao monte. Si ou Para ir ao non? monte. Eso era o de cavar a roza, antiguamente. De rozar, canto teño rozado eu. Pero iso é a jadaña. Ah, espera, que dice Eva que iso é a gadaña. Para rozar a erva é a jadaña. Que para rozar a Eva? A gadaña é para coller a erva. É igual, ó. Eso en cada sitio chamanlle dunha forma, pero Non a xa. gadaña
esa sí que é de coller a erva. Pero eso que ten Eva na mão, eso é unha picaraña de cavar no monte. Que facemos? Si usted o di... Bueno, con non collelos e con non ir traballar, solucionado. Moitas gracias, Jaime. Gracias, compañero. Toma, dalle a que leve, Patricia. Venga, levo. Un aplauso para Patricia. Pero tú a máis se echou moito, o que? Miña nai ainda se acha a día de hoxe. Sí, no. Da está poñendo ahora as patacas de cedo. Non son as patacas de cedo? Pero tú a... Patacas de cedo estás Pero tú a nai, aparte de horta, tiñan terras de cavar, de poñer as patacas e todo eso? de toda a vida, e eu sempre fun as patacas, puxen as collinas e de todo. Hasta que empecé na orquesta, aí libreime. Porque sempre se collían no verán e eu no verán non estaba. É verdad. Estaba ca orquesta. Orquesta Marbella era. Orquesta Marbella. Esta rapaza non sei se estuvo en orquesta, non? Non sei, me sona. Creo que non, ¿eh? No. Pero cantar canta, ¿eh? Canta moi ben, además, se vai cantar en directo, eh? Sí, señor. Está arrasando con un tema que acaba de sacar ahora, a semana pasada. Xa arrasou moitísimo, foi un dos temas do ano pasado máis escoitados, non? Sí, que verán, non? Xa arrasou o ano pasado, hai non sei canto, o verán pasado, arrasou con Potra Salvaje. E hoxe está aquí Isabel Ayun! Have you ever seen the rain? I want to know, have you ever seen the rain? Coming down on a sunny day. Ay, lo que hay aquí. ¿Este es mi sitio? Que tal, Isabel? Ay, muy contenta. Acordome ahora, cando pronuncio o Ayun, de onde ven o apelido? A mí no me Porque sale, con dúas as, Es muy fácil. Ayun. Mira, tú acuérdate de ayunar, Ayunar. del ayuno intermitente. Sí, lo hago yo. Y entonces dices, Isabel, ayun. Ayun. Claro. Que ayuno fas? Non ceno. Pero eso tampouco é ayuno. Sí no que cenar. ayuno, sí. Bueno, hombre, ¿A qué- tú no cenas, te vas a dormir, te levantas al... Son unas Espera, cuantas que hora horas, acabas ¿eh? de comer? 6 da tarde. A seis paras de comer a seis. No, paras de comer a seis. Cal foi a risa? No, porque pensaron que te sentabas a comer ás dúas e que acababas a seis. no. Claro. Es que tú a no 6 comes. merendo. Vale. Claro, es ¿Y merienda hasta? cena. E hasta as 9:30 da mañá. E por que non aguantas un pouco máis? Podes aguantar. Porque levo a miña filla ao colegio e entra má fame. Claro. E que desayunas? Desayuno un café con leite e unha tostada con mantequilla. Qué rico y mermelada. Pero vendo aceite de oliva. Porque o corpo pídeme hidrato. Isabel, tema novo, cando sale o tema? Bueno, el tema nuevo ha salido ya hace una semanita y estamos, bueno, les está gustando É que muchísimo. é moi divertido, eh? Es súper É divertido. espectacular. E xa o nombre, o título é... Porque é Joseto, He visto dragones. Joseto e visto dragones. Joseto, he visto dragones. Con exclamación, Roberto. Así que tú imagínate y tú echa la imaginación. E cal é a historia? Podes contar a historia do Bueno, tema? sí. No, a ver, esta es una canción, es un cuarteto argentino. Es una canción que está hecha para... O sea, que habla un poquito como de la... Es un himno a la amistad. Pero sobre todo, lo que he querido hacer ha sido un homenaje, iba a decir especie, pero no, un homenaje, pero bien, de verdad, a nuestro amigo José María, nuestro chamán, que este año no va a estar con nosotros, no nos acompaña ya en el proyecto, y como lleva viniendo con nosotros toda la vida, pues he dicho, mira, tú eres argentino, a ti de Córdoba te encanta el cuarteto, Joseto, te vamos a hacer bueno, él se llama José María, pero llevamos Joseto, te vamos a hacer un homenaje cantándote esta E canción. o de visto dragones, por qué? Pues imagínate. Ah, vale, ya está. Claro. Movidas, es que- movidas. Hay Movidas, veces que tú vas, Sí. hay veces que te soy aquí huele raro Sí, hay... y sí, ¿sabes? sí. Y algunos ven dragones. Oye, a última vez que estuveche aquí cantaste xuntas. A última vez que estuvo aquí Isabel. Qué bonito, La ¿verdad? otra. Cantamos de todo.
Cantamos, mira, yo me acuerdo. No, cantaste algo más, ¿eh? Sí, cantamos una de Bustamante, la del Superman. No, soy... qué memoria tengo. Cantamos Melody, la de la diva. ¡Ay, la Melody! Y luego la potra. Sí, que hicimos de todo un popurrí. ¡Es verdad! Nada, una gira juntas. Total, lo que nos echen. Creo que podemos recordar un trozo de ese día magnífico. Ya tengo 6 tatuajes debajo del traje por 7 motivos. Soy una potra salvaje que va de viaje a lo desconocido. Pero empastan ben as voces, ¿no? Hombre, ¿has visto, no? ¿Sí o no? Sí. A ver, eu non visto? entendo, pero parece que empastan ben. Sí. É Vamos, que hacemos un parejote. Esta tía, nós levamos aquí moitos anos e vimos pasar moita xente cantando, un éxito enorme e tal, pero canta, canta que flipas, eh? Ay, muchas gracias. E hoxe vai cantar aquí en directo, e vímola cantar nos ensayos en directo, ca banda da Roca Capital, e é espectacular a voz que ten e a maneira de Gracias. cantar. Ay, ¿Es que verdad me voy o a no? poner Espectacular. nerviosa y todo. No, é verdad, é espectacular. Estuve en orquesta ou non? No. Yo no he estado en una orquesta trabajando, pero todas las verbenas de mi pueblo me las he comido y de alrededores. Pues perdiste un gran aprendizaje, ¿eh? Sí, hombre, eso me dice todo el mundo. Sí. Eso me dice todo el mundo, que la orquesta es la que... Porque claro... Te da no es- callo. Sí, que te da callo, claro. Porque tú ves do mundo do cabalo, de aí, que Sí. claro, dedicabaste, verdad? Sí, yo me dedicaba a la equitación. Sí, Y sí, era... Sí, era jinete, potra. claro, Naí la Era potra amazona. salvaje, claro. Y bueno, pues en un mundo totalmente diferente, claro, o sea, no tiene nada que ver una cosa con la otra. Pero eres Pero profesional. es arte, todo es arte, ¿no? Pero eres profesional. É verdad que te preguntaron si tiñas cabalo ahora. Sí, bueno, ahora tengo 8, ahora me he pasado ya. O sea, me he pasado, es que no puedo, o sea... Si tengo 3 caballos y 2 monturas, me falta, resulta que me compro una montura, tengo 3 y 3, pero me regalan otra montura, pues ya me falta un caballo. Y así voy como... Pero tú ahora vives no campo. Sí, claro, yo vivo en el campo. Non vas ter o cabalo nun piso como un señor que No, ten unha no, no, carretilla no, na no. cociña. Claro, No, pode ser. de eso nada, yo en el campo con mis caballos, porque si no, claro, imagínate, ¿qué hago? Pero un ¿Dónde los meto? caballo o es muy caro de mantener. Mira o que En el pone no campo no titular, mira. tanto. Hai gente que gasta el dinero en fumar, en ropa, en salir de fiesta. Ese soy yo. E ela gasta a pasta en caballo. Y yo me la gasto en caballos, total. Muy bien. Oye, habrá gira, claro. Hay gira y además, Y vendrás por Galicia. hombre, por supuesto, voy a deciros que en julio voy a venir por Galicia, pero todavía no puedo deciros ni día ni lugar exacto. Junio. Julio, con L. Lele. Así que No espero puedes que decir vengáis, nada. ¿eh? Estáis invitados, todos. ¡Ole! Tens que vir a Mondoñedo. Ay, Mondoñedo de la feria. Estuve hace 2 años, me parece que fue. Estuve en Mondoñedo. Ela estuvo na festa de En la San fe- Lucas sí, en Mondoñedo. sí, en la fiesta del caballo. Ahí ¿no? hay caballos, Pero, Hombre. dormiche no seminario? No. No, porque me mandou un amigo unha foto túa no seminario Oh, de sí. Mondoñedo. Ay, ya no lo sé dónde E dormí. non sei se me suena que dixera que dormira. Eu Pues dormí. puede ser. Es que he dormido tanto sitio ya. Eh, Ay, no lo sé. Ahora me haces dudar. Tú avísanos da gira. Venga, yo os aviso. Para seguir. Os tengo Vamos informados. co tema. É espectacular, eh? Pero ¿estáis preparados para Sí, bailar? no, esta fiesta. ¿Y vosotros? Nosotros vamos a disfrutar desde aquí. Esta canción es para no irse a dormir, ¿eh? A canción Y non podes... fiesta... No, de feito, vamos a disfrutar ali ao teu lado. Pues Venga, un venga, aplauso vámonos. para Isabel Ayun. Oh, que pena que non podamos... Eva, que pena que non podamos facer de coristas ou algo, claro, ¿no? Ay, bueno, ¿sabes? Si te lo hubieras ten estudiado... coros, no. Sí, hombre, claro que hay coros. Podemos facer mini baile. Venga. No, de mí ni nada. Aquí es para bailar. Pero o sea, Pero que él non sabe. Pero que eu non sei bailar. bueno, tú haz lo que puedas. Sí. Te queremos Vale. igual. Séntate ali mellor. Aquí molestamos. Bueno, tapar ao baixista tampouco, non. No, pues toma, bailamos aquí. Para riguroso directo, aquí non hai trampa ni... Cuando yo quiera. Non hai trampa ni... Estás preparada? Estoy preparadísima. Non tens que cantar ni nada. Nada, yo vengo ya calentita. Ten unha voz brutal. A pelo, Cuando yo quiera. No, eu te volvo a agradecer que veñas aquí e que seas atrevida como para cantar en directo, porque en directo poden pasar moitas cousas. Quero Muchas. decir, son as 11 menos cuarto da noite, estamos en pleno directo, pode pasar de todo. De Porque todo. Esto Pero aquí hemos venido a pasárnoslo bien. Pues vamos con este Joseto
He visto dragones. He visto dragones con lengua de fuego, serpientes azules que tiñen el suelo. He visto lagunas cubiertas de hielo. He visto dragones, las alas al vuelo, borrando las nubes que pintan el cielo. He visto la luna, he visto la luna y no he visto a Joseto. No habrá salido de la uni ni a las 8. Estar en casa con la play matando al monstruo. Si me preguntas si la pienso, que esta noche y luego en la discoteca Joseto de un salto se pone en la foto. Va para ti derecho, lolo. Si te descuidas te come los morros. Y llega Joseto de un salto y se pone en la foto. Va para ti derecho, lolo. Si te descuidas te come los morros. ¡Zapalmas arriba! Va, mira cómo va, cómo se le va subiendo la cabeza, que parece Superman todo normal. Tiene un talento tropical muy adentro, y aunque no sabe dónde está, él baila lento, porque Joseto se domina el movimiento, y cuando saca a las minas a bailar nadie lo puede parar. Y va subiendo como un huracán, y luego en la discoteca Joseto de un salto se pone en la foto. Va para ti derecho, loro. Si te descuidas te come los morros. Y llega Joseto de un salto y se pone en la foto. Va para ti derecho, loro. Si te descuidas te come los morros. He visto dragones con lengua de fuego, serpientes azules que tiñen el suelo. He visto la luna, he visto la luna y no he visto a Joseto. Con lengua de fuego, serpientes azules que tiñen el suelo. He visto lagunas cubiertas de hielo. He visto dragones, las alas al vuelo, borrando las nubes que pintan el cielo. He visto la luna, he visto la luna y no he visto a Joseto. Isabel Ayun y Saulo. Moitas gracias, Saulo. Con este José te visto dragones. Unha celebra. Quedan con O amor está en Galicia. Vémonos mañá. Mañá estamos aquí. Mañá volvemos. É festivo, pero volvemos. ¿Sabes?